Aproveitando o período estival e coincidindo coa melloría do tempo, procuramos facer diferentes fines de semana actuacións na terraza da cafetería para amenizar un pouco esas sesións vermú, que a xente poda disfrutar dun refresco ou dun viño, do que considere, acompañado de música en directo que sempre é de agradecer. Ben, para amenizar estas sesións vermú, contactamos con grupos tanto locais como comarcais e así teremos a ocasión de disfrutar coa música dos Lombardi que veñen de Compostela e grupos a mellor máis locais como, por exemplo, Jerry ou o trío As Lens. Para disfrutar sempre da música en directo, que é a mellor maneira que pode haber de disfrutar da música e dos músicos. A xente acolle con ganas e con gusto esta iniciativa, porque sí que é certo que hai moita xente que suele vir, especialmente os domingos ao mediodía, a tomar o vermú e, poder disfrutar mentre estás tomándote un aperitivo de música, como digo, en directo, sempre agradecer. Non tuvemos ata o momento ningún tipo de queixa, sino todo o contrario. E, comentar que, ainda que haxa diferentes tipos de estilos musicais, a xente é moi receptiva e tamén agradece que haxa variedade de estilos para coñecer novas músicas.